Eras unha vez un castelo moi bonito, pero ninguén vivía nel, porque había fantasmas. pero uns nenos entraron no castelo. E tuveron medo dos fantasmas que eran grandes, feos e espantosos. E esconderonse arriba nas habitacións. E as fantasmas foron para baixo a esconderse dos nenos. Querían volver a casa porque tiñan moita fame. Os nenos dixeron, e se nos disfrazamos de fantasmas? E os fantasmas dixeron, e se nos disfrazamos de nenos? Atoparíanse polo castelo. Os nenos buscaron e non encontraron a saída. Ata que un deles, cansado de esperar tanto, quitouse a saba e atopou outro grupo de nenos, pero non sabía que eran as fantasmas. E preguntoulles pola saída. E así conseguiron salir do castelo. E por eso, desde aquel día, os nenos e as fantasmas levanse ben no castelo máis fermoso do mundo. Hola, chámame Sara, teño 12 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame Iago e son do Milladoiro. Teño 9 anos. Hola, chámame Rosalía, teño 11 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame Xela, teño 10 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame María, teño 12 anos e vivo no Milladoiro. Hola, soy María e tengo 6 anos e vivo en Milladoiro. Hola, chámame Samuel e teño 7 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame Mario e teño 7 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame Mateo, teño 6 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame Adán, teño 6 anos e vivo no Milladoiro. Hola, chámame Diego, teño 11 anos e vivo en Coira, un pouco cerca de Milladoiro.